poñerme en contacto con esta xente, porque veía o que estaban facendo ali, que se estaban facendo cosas importantes, mentras en Galicia non se facía nada. Entonces, tamén ali tiñan interés en que se fixera unha fábrica que reproducera aquela cousa. Bueno, eu fui para ali e me puse en contacto con... A mí, máis que facer unha fábrica ali, me interesou verdadeiramente poñerme en contacto con esta xente que estaba facendo unha labor importante e con un compromiso magnífico, excepcional. E dende entón, ata agora, é vostede tamén un dos exponentes da recuperación histórica en Galicia, e con ese grupo empresarial tan importante, estamos falando agora de xente traballadora, máis de 300 entre o Castro e os Sargadelos actualmente, non? Moita xente coa que leva colaborando toda a vida, e hai... Supoño que xente tamén especial para vostede a nivel persoal, non? Habrá, quero dicir, moito afecto, moito de emocional na súa relación con algunha xente en concreto. Bueno, por exemplo, un fillo meu, Xosé, estuvo formándose, ademais comigo tamén, estuvo formándose con Luis Seoane e con Pepe Martínez, o creador de Rúa do Ibérico. É dicir, que ten unha formación, hoxe ten un taller na Coruña, ten eso, non me acordo como se chama, bueno, está producindo libros, está producindo cosas, pero estuvo traballando 20 anos ali en Sargadelos comigo. Bueno, eso, desde logo, pois é unha persona que ten un conocimento polo que viviu con Seoane, e outro fillo meu, tamén Camilo, que xa en Argentina se fixo químico alá, e que tamén colabora na cousa, e que tuvo xa moita relación con toda esta xente dali da cousa. A parte de eso, por exemplo, hai técnicos ali, hai, por exemplo, o xefe do departamento de tecnoloxía, Andrés Varela, por exemplo, pois é un personaxe importantísimo. Logrou reunir no seminario de Sargadelos, logrou reunir a biblioteca máis importante técnica que hai de cerámica, que é técnica que hai de cerámica non solamente en Galicia, en España. Entonces, claro, o seminario, ele o que está levando, por exemplo, os encontros que se fan en verano, que se está facendo, que isto teñen 4 veces, este ano se acaba de facer o 35, a 35 experiencia deste vez. Bueno, xente moi valiosa que o ten rodeado e axudado tamén, non? Esas xentes que estou citando, si comprenden o espírito tal. Despois hai outra xente, quizáis con menos relevancia, dentro do que é a infraestructura, a pirámide empresarial, que lle teñen tamén moitísimo aprecio. Fálolle casi dun fillo, porque el polo menos considera o vostede como un pai. Imos ver o que di este rapaz. É un home que che enseña moitas cousas. Unha persona que é como o meu segundo pai. Por qué? Pois porque dele aprendí moitas cousas. Todo o que aprendín aquí prácticamente me enseñou todo el. Anos, levo 18 anos, pero broncas nunca me botou ninguna bronca. Home, dicirche as cousas sí, pero que broncas non. Broncas é un home que non bota broncas. E o que lle gusta é que lle fagan as cousas como el manda, como se as hai que repetir 3 ou 4 veces, pero enfadar non se enfada moito. Bueno, eu non mandei nunca nada, Xo están escoitando. El non mandou nunca nada. É difícil de creer, pero é o que di don Isaac. É posible? É posible, sí. Non mandei nada, o que pasa, podo suxerir cousas, pero mandar non, porque eso non é práctico, non, é dicir, eso desarma a xente. É dicir, me mandou facer isto, non, hai que facerlle responsabilizar a xente, para responsabilizar a xente, non, mira, collo que debes facer así, esta forma, así, me parece que é mellor, pero se tes unha idea mellor, faino ti. Bueno,
Vostede non sabe, don Isaac, a paixón coa que Juan Carlos fala de vostede. Bueno, eu tamén falo del ca mesma paixón. O temos con moito aprecio. Quérelle moitísimo. Bueno, eso que di vostede de suxerir, de non mandar e tal, é o que se refire cando di que templa gaitas? Bueno, templar gaitas, sí, porque cada persona é unha gaita, claro, entonces hai que ver de como se poden templar, como a xente pode pelearse unhas cas outras, ter envidia das outras, eso existe sempre, existe sin recelos de uns para os outros. E hai que andar templando gaitas, indudablemente, moitas gaitas. Bueno, vostede é un home casado, pero independiente, diría eu, non? Porque anda así un pouco sei. Eu quero preguntarlle si lle gustan tanto as mozas como a xente que o coñece di que lle gustan. As mozas? É que non lle gustan as mozas. Non sei, eu pregunto, siguen lle gustando como a sempre, digamos, igual que hai 20 anos e 40? Pero claro, pero como lle vai unha moza como usted, por exemplo, ten que ser adorable, non como non vai a gustar. Bueno, non a desminte, entón. Sí. E como exerce de bisavó, de avó e xa de bisavó, porque ten bisnetos? Teño dous bisnietos, dos bisnietos. Un xa ten 5 anos e unha rapaciña que ten 2 anos e pico. E gustanlle os nenos ou máis ben molestanlle, non van xa? Bueno, non, ahora me fan unha ilusión ter uns bisnietos así pequenos, que non me fan caso ningún, claro. Este vello para que... Pero bueno, que se vai a fazer? Bueno, eso ilusionalle, e que outra cousa lle ilusiona, don Isaac? Mira, a esta edad que teño eu, moi poucas cousas, non, verdadeiramente non. Mira as rapaciñas. Van ter razón os que o din. Bueno, foi un verdadeiro placer. Esperemos seguir contando con vostede moitísimo máis tempo entre nós, que haxa moita sorte nesa que leva entre mans. Moitas gracias polo amor con que puxo esta entrevista, un placer, de verdad que foi un verdadeiro placer, don Isaac. Moitas gracias. A vostedes tamén moitísimas gracias por teres estado aí. Recorden que nos vemos dentro dunha semana con outra personaxe de aquí de Santiago.